Galicia suma 3.394 parados en setembro cunha cifra total de 113.085 persoas desempregadas, a máis baixa da serie histórica neste mes. No Barbanza e en Muros Noia seguiuse a tendencia e aumentou o paro lixeiramente en comparación con agosto. Hoxe deronse a coñecer os datos do paro correspondentes a setembro e en Galicia sumáronse 3.394 persoas ás listas do paro. Segundo recolle a Consellería de Emprego, a pesar deste incremento con respecto a agosto, Galicia rexistra o nivel de desemprego máis baixo nun mes de setembro en toda a serie histórica, con 113.085 parados. Si vamos a evolución a medio e longo prazo, pois vemos que Galicia sigue evolucionando ben pois neste dato dos parados rexistrados, non? Porque respecto de setembro do ano pasado, pois baixamos o paro en 6,54%, preto de 8.000 persoas menos paradas respecto de setembro do ano pasado, e ao mesmo tempo tamén superamos a media nacional nesa baixada do paro porque non chega ao 6%. Eu quero resaltar, ademais, que a cifra de parados neste mes de setembro, 113.000, algo máis de 113.000 parados, é a cifra máis baixa nun mes de setembro de toda a serie histórica, dende o ano 1996. Confirma que a nivel anual reduciuse o paro nas 4 provincias e nas 7 cidades. E tamén vemos que baixa o paro e se coloca nas cifras máis baixas de toda a serie histórica nos parados ou nos colectivos, dixéramos, de maior preocupación, como poden ser os menores de 30 anos, as mulleres e tamén, por suposto, os parados de longa duración. No que se refire ás afiliacións, tamén hai unha baixada de afiliacións, como digo, normal neste mes de setembro, pero temos unha cifra todavía importante, moi importante de afiliacións, que é máis de 1.104.000 afiliacións. En definitiva, en comportamento normal dentro do que cabe do mes de setembro, en evolución a medio e longo prazo, Galicia sigue mostrando un mercado laboral con bo funcionamento. Os datos rexistrados na comarca seguen a liña da comunidade. Barbanza concluiu setembro con 2.242 persoas no paro, 105 máis que no mes anterior. En Muros Noia a cifra aumentou en 69 persoas ao pasar dos 1.251 desempregados en agosto aos 1.320 de setembro. Os datos por concello amosan máis en profundidade esta evolución. Boiro tivo 605 persoas nas listas do paro en setembro, 56 máis que o mes anterior. Na Pobra houbo 284 parados, un incremento de 17 con respecto a agosto. Rianxo rexistrou 349 persoas na procura de emprego, 2 máis, mentres que Ribeira pasou de 974 desempregados a 1.004, un aumento de 30. Lousame contou con 85 persoas no paro, 4 máis que en agosto. En Noia a cifra foi de 448 persoas na procura de emprego, un a menos. Porto do Son rematou setembro con 242 desempregados, un incremento de 4, e Outes pasou de 159 parados a 174, unha quincena máis. Muros tivo 242 persoas en emprego, un aumento de 26, mentres que Carnota conta con 129 desempregados, 21 máis.